Esperanza Mariño presentou na Pobra Fíos de transparencia cesa, o seu libro no que analiza o traballo de Xosé Manuel Beiras no ámbito literario. O auditorio da Biblioteca Municipal Victoriano García Martí da Pobra do Caramiñal abriu o venres as súas portas para acoller unha nova presentación literaria. Nesta ocasión debullouse Fíos de transparencia cesa, de Esperanza Mariño. Un traballo que nos convida a chegarnos á figura de Xosé Manuel Beiras a través dun análise que percorre a súa narrativa, a súa poesía e a súa relación coa traducción. A autora estivo acompañada do representante da Asociación Barbantia, Xesús Laíño, quen destacou o rigor de Mariño en todos os seus traballos e afondou no contido de Fíos de transparencia cesa. Contextualiza tamén a historia da traducción galega, no que é unha especialista e dedica un capítulo á traducción galega nos séculos XIX, XX e XXI. Eu li con moito interese porque é un tema que sempre me apasionou. Con respecto a Beiras, que vou dicir, por máis alá de filias, fobias, ideoloxías, está na historia de Galicia, sin ninguna dúbida. É unha figura fundamental desde os anos 60 aos nosos días. Na presentación da obra non faltou o político e tamén escritor Xosé Manuel Beiras, autor cuxa obra é analizada por Esperanza Mariño en Fíos de transparencia cesa. No caso, eu síntome moi agradecido a Esperanza por todo o que fixo. É moi agradecido a ti por todas as palabras que dixiste. Ademais que estou completamente de acordo co que decías respecto da cultura e a política e algo máis que iso. Eu coido que a política como algo que forma parte da natureza do ser humano. Con este ensaio, Mariño explora os inicios literarios de Beiras e a súa produción de traducción de autores como Camus ou Sartre. Ademais, inclúe a súa reflexión sobre o compromiso ético e a responsabilidade individual fronte á desigualdade e á injustiza.